Ola, bo día. Vos explicar como elaborar o voso diario en Entroido. Lembrade que o proxecto consiste en que recollades 3 días do voso diario persoal desta época do ano nun documento que vai servir para que as vindeiras xeracións teñan unha visión fiel de como a rapazada da Pobra do Caramiñán vivía en 2018 estas festas. Ben, que material precisades? Precisades 6 folios en tamaño DIN A4. Ben, poden ser os 6 folios en cor branca ou podedes, por exemplo, para o primeiro folio, se queredes, usar folios como estes, de cores, que podedes atopar en calquera papelería ou libraría do voso concello, vale? Ben, como montamos o documento? Colledes os 6 folios en sentido apaisado e os dobrades pola metade. Dobraderos pola metade e marcades a dobradura e podedes empregar un abrecartas ou calquera outro tipo de instrumento para que vos quede ben fixada. Ben, a continuación colledes un rotulador ou o que vos consideredes para marcar a paxinación. Como facedes? Na portada non marcades nada e logo imos marcando sempre na dereita o número impar da páxina que podedes colocar ben en riba, no medio ou en baixo. Ben, eu vou colocar no medio para que o vexades ben. De xeito que esta sería a páxina 3, páxina 5, páxina 7, páxina 9, páxina 11, páxina 13, páxina 15, páxina 17, páxina 19, páxina 21 e a última é a páxina 23, que non é necesario que lle poñamos numeración porque é a que nos coincide coa contraportada. Ben, agora que temos paxinado, imos ver a que dedicamos cada páxina. Ben, aquí imos ter en primeiro lugar a portada. Na portada o deseño vai ser libre. Só tedes dous requisitos na portada. Un primeiro requisito que é a aparición da palabra diario e un segundo requisito que é a aparición do voso nome. Non ten por que aparecer o voso nome e apelidos, nin o voso nome completo. Abonda con que poñades o voso nome de pía ou o voso alcume. De acordo? Ben, na páxina 3. A páxina 3 vai ser unha páxina de deseño libre. Ao longo do diario ides ter varias páxinas de deseño libre para que afagades con elas o que vos queirades. Continuamos. Páxina 5. A páxina 5, nesta páxina xa imos comezar co texto. Para cada día ides ter 2 páxinas de texto. Co cal, na páxina 5, ides ter o texto do día 1, primeira páxina. E na páxina 7, ides ter o texto do día 1, segunda páxina. Fixadevos que eu isto estou poñendo moi en grande para que o vexades vos, pero vos, lóxicamente, non ides poñer texto día 1, páxina 2, non? Vos simplemente comezaredes poñendo o día e a continuación escribiríades todo o voso texto. Ben, páxina 9. Na páxina 9 volvemos a ter outra vez unha páxina
de deseño libre. Páxina 11. Na páxina 11 comezaríamos día 2, texto, primeira parte. Páxina 13, día 2, texto, segunda parte. Fixadevos que non estamos utilizando o lado esquerdo, porque senón nos folios a xente que carga moito pois non lle quedaría ben. Rematamos o día 2, entón a páxina 15 volvemos a ter unha páxina de deseño libre. Continuamos. Páxina 17, pois outra vez, neste caso o día 3, texto, primeira páxina. Páxina 19, día 3, texto, segunda páxina. A continuación, quédanos a páxina 21. Que facemos coa páxina 21? Pois, na páxina 21, imos poñer os créditos. Que podedes poñer na páxina de créditos? Pois, este foi o diario de Entroido o voso nome e apelidos, rematado de escribir na Pobra do Caramiñal ou onde esteades, en tal data. E na páxina 23 xa non poñemos nada porque vai ser a contraportada. Ben, houve persoas que preguntaron se podían facer deseños tamén nas páxinas de texto. Por suposto que sí, vos podedes adornar o voso diario como consideredes conveniente. Agora, tamén é interesante que teñades cales serían as dimensións do texto que se piden. Ben, se partemos de que esta é unha páxina de texto e debemos ter en conta, como sempre, a aparición das marxes, pois a paxinación lateral xa nos vai dar esta dimensión, logo teríamos marxe inferior, marxe superior e marxe esquerda. Bueno, quedoume un pouco torto, e aí no cadro tería que ir o voso texto. Non esquezades nunca deixar as marxes. Outra recomendación que tamén vos daría é que non escribades directamente no documento final, senón que nos folios ou no caderno de aula podedes facer os primeiros esquemas do que queredes contar cada día e deseñar un pouquiño o voso texto. Lembrade tamén en fixar o léxico que queredes empregar, é unha parte do ano cun léxico específico, comprobade como se din esas palabras correctamente en galego e comprobade tamén a corrección da vosa produción lingüística. Nada máis, calquera outra dúbida que teñades, sabedes que a podedes enviar a pilarponte@iespobra.com. Cando temos que entregar o noso diario de Entroido? Pois ben, podedes entregar o voso diario de Entroido ata o día 19 de febreiro incluído, que o luns seguinte o Entroido. Os diarios van ser expostos, co cal é importante que coidedes a vosa presentación. Non perdades de vista que estades diante dun traballo para unha materia de carácter lingüístico. Isto é, que aínda que tamén se ten en conta a presentación, o determinante para a nota que leve a vosa entrega vai ser a lingua que utilicedes e o ben redactado que este o texto. De todos os xeitos, eu estou convencida que ides facer uns magníficos diarios que estou desexando poder ler, que seguro que van ser moi entretidos. Ata logo!